O Concello de Ribeira rendiu homenaxe aos seus medallistas europeos en patinaxe e taekwondo. Eizán e Ela Calo, Álvaro e Alicia Castiñeiras e Ainara Piñeiro foron os grandes protagonistas desta emotiva xornada, que puxo en valor o seu talento e esforzo. Na disciplina de patinaxe, Eizán Calo fixo historia ao proclamarse subcampión europeo no Cup of Europe Artistic Skating. E xunto a súa irmá, Ela, conseguiron tamén a medalla de bronce por parellas. Ademais, outro equipo de Ribeira, Álvaro e Alicia Castiñeiras, obtiveron o ouro na súa categoría, realzando así o talento comarcal. Quer dicir, é un honor para min, para a miña irmán e sobre todo para o noso club de patinaxe estar aquí hoxe. E a verdade é que é supoñeunos un gran esforzo ao longo deste ano, porque xa partir de unha base moi baixa ao comezo e acabar chegando a tal lexos era, por así dicirlo, un soño hai posiblemente 6 meses ou así. Pero agora que logramos, eu non sei miña irmán, pero vexo que podemos ser capaces de dentro de uns anos poder chegar ainda máis lexos e traer aquí, sobre todo de Ribeira, deportistas que cheguen a un alto nivel. Yo quería dar gracias a mi familia, al club y al Fercustis de ayudarnos, motivarnos, a Elena por dedicarnos muchas horas y nada, gracias a todos. Por outra banda, a taekwondista Ainara Piñeiro foi a protagonista que recibiu o bronce no European Cadet Championship en Grecia e tamén o ouro por clubs en España. Con tan só 11 anos xa conseguira ser campioa de España cadete e agora, con 12, bronce europeo. Eu quería decir que estou moi contenta cos resultados deste ano, sobre todo co europeo, que me parece unha experiencia increíble, outra para seguir sumando, que non sexa a última. Espero seguir tendo a mesma liña de traballo que estou tendo agora, que os pilares que estou construindo me axuden o día de mañán. E tamén quero dar as grazas ao meu entrenador Juanlu, Adri e Raúl, e sobre todo a miña familia que me están apoiando día a día. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, eloxiou a todos os deportistas no acto homenaxe, deixando claro que todos e cada un deles representan os valores do deporte. A súa vez, tamén aproveitou para destacar a importancia do apoio das familias e dos clubs, como o Club de Patinaxe e o Club Natural Sport. Todos eles fixeron forza en dúas cousas, non? No traballo e, sobre todo, no respaldo. No respaldo, creo que todos nombraron aos seus entrenadores, aos clubs e ás familias. E creo que aí tamén está a clave de que os rapaces e os rapazas de Ribeira teñan o éxito que teñen a día de hoxe, non? Porque ao final teñen eses pilares fundamentales que son, na casa, os que lles poñedes os pés na terra cando veñen cun campeonato europeo con tan pouquiños anos, e os que lle facedes ver a realidade. E, sobre todo, tamén os entrenadores e os clubes que, ao final, día tras día, estades aí poñendo o que é o esforzo, o traballo, o tesón e a constancia para que os resultados hallan. Pola súa parte, o concelleiro de Deportes, Álex Vidal, destacou que o deporte en Ribeira é un referente. Que méritos están conseguindo, xa traspasan fronteiras, o cual quer dicir que xa son uns cativos nos que os que veñan por detrás deles teñan que fixarse. Eles fixáronse en outros deportistas e eles agora dan o paso ao carón para que a nosa saúde siga medrando e sigan conseguindo que outros deportistas amen o que les fan, no caso do patinaxe e no caso de taekwondo. Sen dúbida, un acto que puxo en valor o esforzo e a dedicación de todos os que fan posible que Ribeira siga destacando no panorama deportivo europeo e tamén un recoñecemento ao futuro do deporte na propia vila.